Cidadanía, neste caso, é un labor coa participación de voluntarios e voluntarias da nosa entidade do Concello de Ourense. Entón, enfocamos esta campaña dende a cidadanía e para a cidadanía. É dicir, o que buscamos é involucrar a todas as persoas da cidade de Ourense, non simplemente os fumadores, sino os que tampouco son fumadores e que sí que les molesta a problemática das cabichas na cidade de Ourense. Somos conscientes que cada vez máis son máis o número de persoas que de unha forma instintiva ou posiblemente sin prestar atención o rematar un cigarro o tiran o chan sin importarle a onde vaya, nin onde calla e o habitual normalmente é que acaben os alcorques das aulas que temos na cidade. Imos intentar paliar dentro do posible este tipo de actitude e a maneira que imos a facer unha campaña de voluntariado que imos a realizar os ventres deste mes de xuño e os ventres de setembro. Imos a facer con un grupiño de voluntarios que dunha forma dinámica e lúdica, pero directa, vamos a intervir con estas persoas que están fumando. Vamos a intervir en todos os bairros da cidade de Ourense, Ponte, Couto, Centro, Lagoa, intentaremos abarcar o maior número de espazo posible. Como imos a facer? Ímonos caracterizar, vai ser unha pequena performance na que imos ir vestidos de cazadores de cabichas, a lo Ghostbusters, de maneira que o que vamos a intentar é simplificar ou visibilizar estes pequenos actos cotidianos, chamando a atención dunha maneira, como decía, lúdica, pero directa, a xente que o realiza, non?